Os días 28 e 29, unha delegación do sector pesqueiro galego, conformado por armadores, mariñeiros, representantes da flota de Mauritania, tripulantes do cerco, da baixura, marisqueo a flote, marisqueo a pé, precebeiros, bateiros, redeiras, etc., manterá reunións en Bruselas, xestionadas pola nosa compañeira Ana Diputada, Ana Miranda, diputada do Bloque Nacionalista Galego no Parlamento Europeo, como vos digo, co obxectivo de defender o dereito de Galiza a poder seguir vivindo da pesca nun contexto extraordinariamente crítico como é o proceso de reforma da política común de pesca e unhas previsións que do noso punto de vista son desalentadoras en relación cos obxectivos desa política común de pesca da Unión Europea en relación coa nosa flota. Nos temos manifestado, como sabedes, de xeito reiterado, a posición crítica do Bloque Nacionalista Galego a respeito da política comunitaria en materia pesqueira e a respeito dos resultados absolutamente devastadores que esa política da Unión Europea ten provocado sobre todos os segmentos da flota pesqueira galega dende hai tempo. Marxinación, desprezo, venda dos intereses galegos a costa de outros e a constante desa política comunitaria. Nos pretendemos facer con este proceso de interlocución directo diante da Comisión Europea, en concreto diante da propia Comisaria de Pesca, señor Damanaki, o que ninguén fixo antes, isto é, posibilitar que o propio sector pesqueiro galego, sen interferencias, se saquen de defender directamente os seus intereses e facer chegar ás institucións comunitarias o que é a realidade que vive este sector, e non unha realidade virtual con filtros propagandísticos a través da Xunta de Galiza. E queremos, nese sentido, tamén pôr en valor a presenza do Bloque Nacionalista Galego no Parlamento Europeo. Nos temos únicamente unha diputada, Ana Miranda, mais é quen de multiplicar a súa presenza e facer o que non fai ou o que deberá facer o propio goberno galego. Esta vai ser a única vez na cal o sector pesqueiro galego directamente sen interferencias vai poder defender o seu dereito a traballar da pesca. E vai no facer, como digo, por obra e graza do Bloque Nacionalista Galego. Lamentamos moitísimo que o goberno galego, que o goberno do Partido Popular, non fora quen, coa súa capacidade institucional de posibilitar un proceso similar. Daquela para nós é un deber, é unha obriga, como forza política, mesmo actuar casi como se fóramos goberno e posibilitar, a través da nosa compañera Ana Miranda, a realización destas reunións que son absolutamente chaves para defender os intereses de Galiza no proceso de revisión da política común de pesca. E aí iremos representantes do Bloque Nacionalista Galego e representantes do sector pesqueiro sen afiliación política. Ali iremos a entrar no corazón da besta, cando digo besta refírome lóxicamente a unha Unión Europea cruel para con Galiza no ámbito da pesca, do marisqueo ou da producción mexilloeira. Imos defender justamente a capacidade extractiva de Galiza, opoñémonos e así o imos trasladar a sustitución desa actividade extractiva, productiva, por unha outra Galiza máis vinculada ao turismo, a náutica recreativa ou a acuicultura industrial. Galiza ten dereito a producir peixe, marisco de extraordinaria calidade e así o queremos facer, así o queremos defender. Temos dereito, galegas e galegos, a traballar no mar habendo peixe, e ninguén de Madrid ou de Bruselas pode negarnos ese dereito. E iso queremoslo trasladar con toda claridade e con toda firmeza. Falaremos tamén, entre outras cuestións, do acordo pesqueiro con Mauritania. Aí continúa a nosa alternativa de tumbar ese acordo pesqueiro nas instancias comunitarias. Por certo, hoxe mesmo somos conscientes de que o señor Feixó en Madrid vai anunciar a posta en marcha de axudas para a flota de Mauritania. Sabémolo porque previamente esas axudas foron conquistadas pola presión dos mariñeiros galegos. Outra cousa que el hoxe mesmo, supoño que en escasos minutos, intentará vender algo que xa sabemos que se vai producir. Cremos, e xa vou rematando, que esta política común de pesca hai que parala, hai que tumbala, non nos vale esta política común de pesca, é incompatible co futuro mariñeiro do noso país e os criterios políticos que imos defender en esencia son os seguintes. En primeiro lugar, que respeten en Bruselas a capacidade de libre decisión de Galiza en materia de política pesqueira.
no mar de Galiza deben mandar os galegos. Por tanto, imos defender que non se apliquen cotas de captura que provocan neste momento que o xurelo, a xarda, o peixe sapo ou a pescada capturada se teña que devolver morta ao mar. Habendo peixe, temos dereito a poder pescar. Imos defender que Galiza este en pé de igualdade con outras flotas comunitarias, nunha marxinación e a discriminación de Galiza histórica en caladeiros comunitarios. Imos defender e que o entendan dunha vez que a flota de baixura galega precisa unha potencia instalada nos motores por unha cuestión de pura seguranza e de calidade de vida no desenvolvemento da actividade pesqueira. Que entendan en Bruselas que ir ao percebe ou a pesca de baixura no noso mar ten unha complicación que non ten o mar Mediterráneo, que, por tanto, precisamos dunha normativa específica. Imos defender control de importacións e a identificación da orixe dos produtos pesqueiros. E, sobre todo, interésanos como galegos porque adquiren no mercado un valor que non ten outro lugar de orixe ou de procedencia deses produtos. E imos defender que os fondos comunitarios previstos que haxa menos cartos para a acuicultura industrial, menos cartos para a diversificación turística, menos cartos para despeces e máis cartos para o apoio ao marisqueo, a flota pesqueira e a recuperación do noso litoral. E agora deixo vos xa coa persoa que fixo posible a través das súas xestións a posibilidade de que se poidan manter estas reunións e que se poida trasladar esta delegación ampla e plural do sector pesqueiro galego. A compañeira Ana Miranda. Moi ben, moitísimas grazas e moi bo día a todo o mundo neste día de... No que compre dicir aquelo de chove no grove, non? Porque está... voltou a chuve a noso país neste tempo de verán. Bueno, esta delegación, esta visita a Bruxelas forma parte dos compromisos adquiridos en aquela campaña electoral das europeas do ano 2009, no que dixemos que levaríamos con voz propia, con voz directa aos distintos sectores. Esta vai ser unha das primeiras visitas, a seguinte será o sector agrario, pero esta é unha visita moi importante porque neste momento está discutíndose no Parlamento Europeo, na Comisión e no Consello, o cerne máis importante da política pesqueira común, o que van ser o futuro da próxima década, no que se decide entre 2014 e 2020 como vai ser e como vai quedar o sector pesqueiro. Galiza, como decía un xornalista hai pouco nunha reportaxe aquí presente, Galiza xógase a súa pesca artesanal. Xógase a súa pesca artesanal porque a pesca artesanal ten unha singularidade específica. A pesca artesanal e o marisqueo son únicos en toda Europa e, polo tanto, nos levamos nesa composición desta delegación plural e ampla do sector pesqueiro fundamentalmente a estes colectivos, a estas asociacións, a estas cofrarías, que non teñen tanta voz como outro tipo de flota, que xa ten outro tipo de estructuras, e nos, pues, evidentemente, defendemos a toda a flota pesqueira galega, pero consideramos que nesta visita era moi importante tratar e enfocar o sector da pesca artesanal, o sector marisqueiro e tamén o mundo do traballo afectado polos acordos internacionais, non? A comisaria María Damanaki toma a decisión de recibir a esta delegación a min como membro da Comisión de Pesca do Parlamento Europeo sen presións, sen absoluta mediación por parte de ningún goberno, senón directamente, nos negociamos directamente. E, polo tanto, quixemos levar nesta delegación, e vou vos pasar a citar algunha composición da mesma, non? A Federación de Cofrarías de Galiza, que ven representada polo seu presidente Benito González Sineiro e polo secretario técnico Xoán López Álvarez. Quixemos levar a Soar Armega, que é a Asociación de Armadores de Artes Menores de Baixura, asociacións de pescas artesanales diversas de todo o país, dende Laxe a Barallobre, dende Vigo a Coruña, dende Redondela a Cedeira, as zonas das reservas de especial protección, tanto de Cedeira como de Lira.
Tamén forma parte da delegación o presidente do Consello Regulador do Mexillón de Galiza, porque neste contexto da reforma da política pesqueira estáse discutindo moito do que vai ser a comercialización dos produtos de pesca e de acuicultura, e o mexillón para nós é un sector importantísimo. Despois tamén van a estar presentes as mulleres da pesca, é dicir, as que teñen a maior representatividade, que son neste caso pois as redeiras, as mariscadoras de AP, no caso concreto de Barallobre, pero que representan tamén a todo o país, varios patróns maiores con problemas moi específicos por esa afectación das cuotas, precisamente representantes sindicais de Cigamar, en concreto para levar o tema dos afectados polo acordo con Mauritania. Esta vai a ser pois unha composición fundamentalmente composta polas asociacións, polas entidades, polas confrarías e polos sectores de maior representatividade na frota artesanal e marisqueira do noso país. Representan nada máis e nada menos que a 100 e pico mil empregos, representan nada máis e nada menos que a 4 mil embarcacións e representan nada máis e nada menos que a máis de 80 localidades que dun xeito directo ou indirecto están e traballan directamente co sector pesqueiro. Esa situación única, esa situación singular da nosa frota artesanal e do noso sector marisqueiro ten unha singularidade tan especial que por eso merece darlle voz, darlle importancia diante da comisaria, que non sexan simplemente os grandes lobbies pesqueiros europeos que van a negociar directamente coa comisaria, senón que escoite da súa voz, tamén acompañados polo BNGAZ, pero da súa voz directa a estes representantes de asociacións, de federacións, de cofrarías, de colectivos pequenos que moitas veces non teñen esa voz directa en Bruxelas. Consideramos, e iso é parte da idea de levar este grupo, que a reforma da política pesqueira común non se debe de facer de expensas e de costas ao sector da pesca artesanal. É por eso que no contexto da reforma levamos presentadas máis de 100 e pico enmendas para que ese sector teña un tratamento específico. Ese tratamento e recoñecemento específico da pesca artesanal e do marisqueo acaba plasmándose, eso é o que aspira o BNG, en fondos propios, nun programa específico dentro do futuro Fondo Europeo e Marítimo de Pesca para a pesca artesanal e para o marisqueo. Queremos que o sector da pesca artesanal sexe excluído do sistema de tax e cuotas, como comentou o deputado Vieito Lobeira, e que na proposta da reforma da política pesqueira común este excluído o sector da frota artesanal do chamado sistema de concesións de pesca transferibles, que, como sabedes, é o mecanismo creado agora e impulsado pola Comisión Europea para poder arrendar ou comercializar a participación dos dereitos de pesca. E nos consideramos que este sistema ten que excluir a flota artesanal, porque a flota artesanal non ten esa capacidade de arrendar, de comercializar, e que, ademais, ten a capacidade, nestes momentos, de desenvolverse medioambientalmente, economicamente e socialmente dun xeito moito máis axeitado que o que pode ser ese sistema de concesións transferibles. Por outra banda, tendo en conta que non existe unha definición de pesca artesanal a nivel europeo, nos trasladaremos á comisaria a nosa propia definición. A pesca artesanal, como ben sabedes, é a formada por pesquerías tradicionais, con empresas, con barcos de tipo persoal, familiar, con pequenos barcos, que fai mareas curtas, que traballa perto da costa e, sobre todo, que vende produtos para consumo local e non tanto para exportación, ainda que tamén, como no caso do mexillón, e que está sensibilizada coa protección medioambiental, co uso de artes pesqueiras moito máis sostibles, non de tipos de artes máis sostibles. Esa definición da pesca artesanal que propón a Comisión Europea simplemente está basada nos metros de eslora. A Comisión propón 12 metros. Para nós, e iso imos trasladarlle a comisaria de Manaki, é unha definición que queda corta. A nosa definición está basada, por unha parte, en que inclúa a barcos de até 15 metros, en mareas que duren até 36 horas, embarcacións de tipo familiar e, por último, o cuarto criterio, que usen artes selectivas que protexan o medio ambiente. Con esa definición ampla entraría o 99% da frota galega,
coa definición da Comisión Europea, o 60% da frota galega quedaría fora, da frota artesanal, refírome. Por outra banda, nesa aposta en valor da política pesqueira común e da proposta que o BNG leva con esta delegación, queremos tamén agradecer ao sector de pesca artesanal e de marisqueo aceitar este convite, porque en definitiva, cando se lanza un convite a participar nunha delegación deste tipo, que non é política, que é unha delegación plural, na que hai pues, esta ampla representación, é tamén unha aposta na confianza de que podemos facer algo por eles, podemos facer algo polo sector pesqueiro, podemos facer algo polo país. E fundamentalmente queremos que se traballe moito na idea do desenvolvimento económico, social e medioambiental. A comisaria ten que saber que en Galiza vívese, traballase da pesca, e xa sabe, porque hai moitas enmendas presentadas neste sentido, pero que o sector yo diga directamente, hai moitos empregos que dependen da pesca, quérense facer as cousas ben, os máis interesados en que se pesque, se marisquee ben, son as propias mariscadoras, os propios percebeiros, os propios mariñeiros, pequenos armadores, en que se faga ben o traballo, en que se pesque dun xeito sustentable. E, polo tanto, esa sostenibilidade ten que ser sempre de tres tipos, e non simplemente medioambiental a expensas da económica ou económica a expensas da medioambiental. Esta é un pouco a idea básica que se resume nese compromiso adquirido en levar ao sector, en segundo lugar, en negociar directamente coa comisaria a proposta de reforma común cun punto de vista galego, marisqueiro, mariñeiro, marítimo da nosa pesca e do noso sector, en terceiro lugar, transmitir en Bruxelas, na Comisión Europea, no Executivo Comunitario, esa situación única, singular da pesca galega e do marisqueo que merece tamén un tratamento singular, específico e diferenciado, tanto a nivel legislativo como a nivel de fondos europeos.